Bueno, un par de cuestións antes de entrar a valorar o que plantexa o Partido Socialista ao respecto da intervención da voceira do Partido Popular, porque dixo unha serie de inconcrecións que non se poden manter como verdades absolutas porque son falsas e son mentiras. O primeiro é que o factor de sostenibilidade vai a garantizar que nunca se van a considerar as pensións. Iso é mentira, é todo o contrario. O único que garantiza ese factor é que aquela persona a partir de ahora non vai a saber cal vai a ser a súa pensión o día que se jubile. E en todo caso, o que se garantiza que vai a ser menor que a que tería antes de que se aprobase ese factor de sostenibilidade. Iso é unha realidade, unha revisión das pensións. Decir outra cousa, de que hoxe a situación é mellor que fai tres anos é outra falacia, porque hoxe calquera persoa necesita máis anos de cotización para jubilarse, necesita, polo tanto, chegar aos 67 anos para jubilarse, por tanto, as condicións objetivas da xubilación son peores. E o que xa é unha tomadura de pelo, que me diga vostede aquí que o PP todas as reformas das pensións as fixo dentro do Pacto de Toledo. Mentira, absolutamente mentira. A última reforma das pensións que incrementou a idade de xubilación, o número de anos a cotizar e, sobre todo, o tema de factores de estabilidade, non foi apoiada por a maioría dos firmantes do Pacto de Toledo. Por tanto, está ben que se veña e se diga aquí dúas cousas, pero hai que dicir certezas, e todo o que se dixo é mentira, unha falsedade e o contrario da realidade. Vostedes están liquidando o sistema público de pensións porque é o seu objetivo. Non creen en él e creen en outra cousa, que poida ter unha pensión que se apague e que non poida que non a teña e que non dá ao Estado, que é o que pensamos as organizacións progresistas e de esquerdas. Outra cousa é o plantexamento que pon encima da mesa o Partido Socialista. Nos, dende logo, non podemos tampouco apoiar a iniciativa que di que se tomen as medidas oportunas para garantizar a sostenibilidade da seguridade social. Porque cales son? Porque ese mismo preámbulo, esa misma definición, é a que fixo o Partido Popular para facer recortes polas pensións. Entón, se o que se me dice é que as medidas teñen que ver con incrementar a base de cotización, con permitir que a xente cotice con máis cartos nos seus salarios, que se acceda de forma máis sinxela ás pensións de xubilación, e ademais hai medidas para incentivar o control do fraude na cotización que se dá, como todos sabemos, en eses contratos que supostamente son a tempo parcial, pero acaban sendo a tempo completo e ninguén controla esa cuestión, falemos desas cuestións, porque tamén hai que recordar o Partido Popular que, por exemplo, meteu un hachazo brutal ás pensións de viuvez que neste país son moi importantes e sosteñen a un montón de familias e que foron recortadas de forma contundente por parte do Partido Popular. Por tanto, nos defendemos a sostenibilidade das pensións, pero de unha forma creíble no sentido de darlle contido e de garantizarlle a xente unha pensión digna para xubilarse. Hoxe en día xa son moitos os pensionistas pobres que acuden aos comedores sociais para poder manterse, porque a súa pensión non lles dá ni siquiera para manterse en condicións dignas. E tanto así que decía a portavoz do PP que estamos en mellores condiciones, pero resulta que o último ano a pensión media deste país reduxose nunha cantidade moi importante. O que ten que facer o Partido Popular, por exemplo, eliminar os topes máximos de cotización e ser capaz de que se cumpla a norma ao respecto do fraude que nomeadamente fan as grandes empresas sobre as cotizacións da Seguridade Social, e, dende logo, o que sí que nos decimos é que o problema das pensións non ten que ver ni siquiera coa caixa das pensións, ten que ver con que a débeda do Estado é a que está sendo salvada co fondo e co fondo de reserva das pensións. E, sobre todo, que é o Estado quen, ao final, responde sobre a débeda da Seguridade Social e, por tanto, nós, porque queremos un Estado forte que defenda os dereitos sociais e, entre eles, un dereito social como é o dereito á pensión. E que, por tanto, non hai que temer, ya que en situacións extraordinarias se pode acudir a outro tipo de financiación para manter o sistema público de pensións e non seguir con esa xeira de meterlle o medo no corpo a xente para que acuda aos plans privados. Cada vez que se cuestiona o noso sistema público, o día seguinte se frotan as mans os accionistas dos sistemas privados de pensións, que saben que ao día seguinte teñen a súa porta moita xente tratando de contratar un sistema privado. Por tanto, nos lamentamos profundamente que parece que os dous grandes partidos non creen neste modelo, non creemos en él, e creemos que ademais hai que articular novas medidas de financiación que permitan que ao final un dos fundamentais do estado de benestar, que son as pensións, se manteñan no tempo e nos temos na situación que a día de hoxe a xente da miña xeneración ou peor non temos garantizado que cando nos xubilemos podamos cobrar unha pensión digna. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor Fajardo. Agora sí, ten a palabra.